A causa da baixada das temperaturas, un dos principais riscos reside na aparición de xeada ou mesmo placas de xeo nas estradas que poden facer esvarar os vehículos. É por iso que compre extremar a precaución ao volante e seguir unhas recomendacións de seguridade para evitar perder o control do coche. Da man do frío, a circulación polas estradas vólvese máis complexa e arriscada nestas datas. A causa das baixas temperaturas son múltiples os puntos da rede viaria galega nos que habitualmente se forma xeo na calzada a estas alturas do ano. Unha das principais consecuencias é a perda de adherencia dos vehículos ao asfalto, o que complica manobras como xiros ou freadas e incrementa o risco de sofrer un accidente. Que se nos vai ao coche, non? Esvarare, irnos hacia a cuneta ou provocar un accidente con máis coches. É o riesgo máis grande que temos. Ante o risco que atinxen estas condicións, a principal recomendación de seguridade é evitar coller o coche ou deterse nos casos de maior afectación. Con todo, non sempre é posible anticipar o estado da calzada, polo que en caso de atoparnos con placas de xeo no medio dun desprazamento, compre reducir a velocidade e conducir con suavidade, especialmente a hora de frear. O que temos é que reducir moito a velocidade, tamén ter a distancia de seguridade, máis distancia de seguridade entre os coches, intentar frenar sempre con motore, evitar os frenazos bruscos, volantazos, e despois tamén en algún momento, se vemos a cousa complicada, é mellor parar e informar aos medios de emergencias. Son algunhas das pautas a ter en conta para evitar incidentes ao volante nunha recta final das vacacións de Nadal que ven da man de baixadas no termómetro.